Neto é fillo de ferroviario. Bueno, que así, que contesta o teléfono así, dice. Tiven a oportunidade de vivir moitísimos anos na casa, no edificio da estación, o que aparece na foto, que está exactamente igual que como cando se construiu e inaugurou. Entón, con este acto pretendemos tamén revitalizar o ferrocarril co seu paso por Valdeorras, por a rúa en concreto, que se recobren certas frecuencias na línea da Rúa Petín para comunicarnos con Ourense, o sur de Lugo, o Bierzo, Ponferrada, e tamén o edificio da estación, que está a Baleiro. A última que viviu aí foi a miña nai, da cual recordo que moitas veces tiña que pechar todas as ventanas para que podera facer a comida, porque eran todas as máquinas eran de vapor, hasta que chegou, evidentemente, a electrificación, que en eso fomos os primeiros. Pois con ese ánimo e con ese objetivo que temos toda a corporación, esperemos que o ano que ven, nestas mesmas datas, podamos celebrar novedades ao respecto. Moitas gracias e bo día.